ladrillos da casa de chocolate. Bueno, pero este conto vai ser moi parecido ao que conocedes, pero ao mellor cambia algo. Tedes que estar moi atentos, vale? A ver se cambia algo. Eso cambiou. Bueno, vai a ver aquí irmáns que vivían cos seus pais nunha fermosa casiña, situada no medio dun frondoso bosque. Vivían ali no medio dun bosque nesta casiña. No inverno ían á escola, como vades vos, pero cando chegaba o verán, andaban libres e felices xogando e correndo polos arredores da casa, así como facedes vos. Para eles, nada se podía comparar coa beleza daquele bosque nin coa recendo das flores que nacían nos seus prados. Dices que felices eran. Os pais dos dous nenos eran moi pobres, non tiñan diñeiro, pero vivían honradamente coa leña que apañaban do bosque. Os cartos nunca sobraban e ás veces non chegaban nin para cubrir as primeiras necesidades. Non tiñan para comer e non tiñan para comprar roupa, para vestirse. Pero a Hansel e a Gretel iso non lles importaba moito. A eles chegáballes o cariño dos seus pais e coas aventuras que corrían naquele inmenso bosque. Vedes que nós imos a leña, dixo o pai. Esta vez dixo con voz moi seria. Así que, tende moito cuidado, lles dixo os nenos. Colledes só os maduros e deixade os verdes para que maduren. Así habedes de ter máis cando volvades dentro duns días. E sobre todo, non vayades moi longe. A ver que vai pasar. Mirad. Hansel e Gretel prometeron que lles ian facer caso aos seus papás. Despois meteronse polo bosque adiante moi contentos e ilusionados, aunque tamén cun chisquiño de medo. Porque claro, ir por un monte dá un pouco de medo, non? No. Bueno. Porque hai bruxas. Hai bruxas no monte? Mentira. Vamos ver. Pero hai bruxas. Ao principio, mirade que pasou, ian pouco a pouco, pero cando o encanto do bosque puido cos seus temores, botaron a correr. Mira que amorosos, dixolle Gretel ao seu irmán. Deixa, o seguro que máis adiante hai outros mellores. E seguiron camiñando. Claro, camiñaron moito. Era unha preciosa mañá de verán. Os paxaros cantaban en 1000 tonos diferentes. As flores semellaban a erva verde, unha alfombra de multitude de cores. Os esquíos e outros animaliños do bosque achegábanse dos irmanciños e deixábanse acariñar sen medo ningún. Hansel e Gretel do bosque pareceulles ver unha casa e botaron a correr cara ali. Era unha casa moi especial, toda de arriba abaixo, estaba feita de chocolate, doces e outras lambetadas. A camiñada daquel día deralles moita fame, entón empezaron a probar os ladrillos, que sabedes de que era? De galleta e de chocolate. E seguiron logo coas tellas do tellado, sabedes de que eran? De riquísimos doces. As portas son de chocolate, exclamou Gretel. E as reixas de caramelo, dixo entusiasmado Hansel. Pero de súbito oíuse unha voz que lles berrou. Como vos atrevedes a comer a miña casa? Quen era? Ai, a bruxa, pero neste conto, esta bruxa resultou ser moi boa, moi amable. E mira que lles fixo. Deixoulles entrar na súa casa e mira, trae un rico pastel para contar aos nenos. Cambia a historia. Cambia a historia un pouco. Mides, esta era unha bruxa buena. A usted era mala. Non é fea, que non? A usted era... Non. Mira que non ten unha rica así grande como as bruxas. A usted era... Non gusta comer tanto chocolate. Os nenos estaban moi intrigados por saber como fixera aquela casa. A vos gustaría saber como fixo aquela casa? Unha varita mágica. Non foi unha varita mágica. Fixera ela soliña pouco a pouco e fixera todos os ladrillos daquela casa. Sabedes con que ingredientes? Con chocolate, con cereales e con un froito seco que hai que pelar. Quen sabe que é? Plátano. Peladillo. Non, un froito seco que hai no forno que lles gusta moito comer as sardinhas, os esquios. Pasas. Pasas? Castañas. No. Venga por cá. Doce. Resulta que toda aquela casa estaba feita con chocolate, con cereais, con cacahuetes, con cousas riquísimas. Entón, dixo esa receta
para que nos puideran facer cando quixéramos eu ladrillos de chocolate. E moi felices, estes nenos foronse para a súa casa. E na súa casa fixeron unha casiña de chocolate con ladrillos daqueles que lles enseñaron a bruxa. Vale? E a vos gustaríamos saber facer aqueles ladrillos? Sí. Pois aí e me un pouco aí coa cuchara. Revolve aí coa cuchara. Revolve coa cuchara aí. Cuidado. Se me vai espérate aí, que vas metidos aí. Súbete e bota. Bota o teu cacharro. Remete. Mezcla. Pon a tapa. A ver, eles como fai. Moi ben. Un ladrillo de chocolate. Gusta vos? Que forma ten? E se puxéramos así outro e outro encima e outro encima, que poderíamos facer? E que poderíamos facer se xuntamos moito? A ver a que sabe. Veña, colle rápido un cachiño. Veña, un pedaciño e dales comento. Veña, ya. Así. Veña collendo un cachiño e probando, a ver rico está. Non dous. Iago, que tal está?